Amigotas, vamos a estar probando a poñernos os produtos en crema con brocha ou cas maus. En este lado vamos a estar utilizando brocha e en este lado vamos a estar utilizando as mans. Eu non aseguro que isto salga ben. Vamos ca man. Eu noto diferencia. Ca mau é que te comes medio produto, queda todo aquí. E ca brocha cubre moito máis. Esta idea, por cierto, deuma unha amiga. Díxome, por que non probas a poñer corrector en un lado ca brocha e en outro ca mau a ver como queda? Pois probamos. Misma xugada. Brocha, man. A miña duda é como me vou a manejar co contorno, así que vou a utilizar o contorno, o bronzer máis cremoso que teño, que é este, o Multitasker. E agora? Colorete. E vamos a estar utilizando este. Collemos un pouquito, descargamos. Vamos co dedo. Este sería o meu reto, poñendo produtos en crema con brocha ou cas maus. Que vos parece? Adiós!